Os catamaráns da Deputación de Lugo xa navegan polas augas da Ribeira Sacra desde esta fin de semana. O presidente da institución provincial, José Tomé, inaugurou esta nova tempada de rutas fluviais que arranca con 15.453 reservas, un 22% máis ca o pasado ano, e subindo. Fai prever que a campaña supere os datos do ano pasado, que xa foron moi bons, que superaron os 61.000 persoas que vexaron os catamaráns da Diputación, así que este ano prevemos que pode ser superior a de fai un ano, e se temos en conta a de fai 4 anos, no ano 21 eran 40.000, é dicir que subimos prácticamente un 50% en estes 4 anos. As rutas fluviais son un motor económico fundamental para a comarca da Ribeira Sacra, pois atrae a novos visitantes axudando a manter as zonas rurais vivas e a xerar oportunidades de negocio. O turismo, sin duda ninguna, é un elemento importante a ter en conta, tanto do punto de vista social como económico. É un motor económico, sin duda, hoxe xa na provincia de Lugo, na Ribeira Sacra, pois é moi importante, anda por un 13% aproximadamente do Produto Interior Bruto da provincia, e tamén números parecidos en cuanto a empleo. Tamén é importante que ese turismo sea sostenible, sea un turismo non masificado, pero sin duda o turismo é unha oportunidade de desarrollo económica, e por tanto temos que cuidalo porque é un elemento importante para todos nós. Nesta nova tempada mantéñense os dous percorridos, a ruta fluvial Canón do Sil, que parte do embarcadoiro da Deputación Ponte de Sil en Monforte de Lemos e ten unha duración de 2 horas, e a ruta fluvial do Cabo do Mundo, que parte de Belesar Pobo no Sabiñao, que vai polo Miño cunha duración aproximada de 2 horas. As persoas interesadas en desfrutar dos percorridos poden adquirir os seus billetes en reservas rutaembalses.es.